No Parque da Canuda, en Salvaterra de Miño, está exposto un dos quebracabezas máis grandes do mundo. E todo el é unha obra dunha veciña. Imos coñecelo, Teresa Cuiñas. O confinamento do ano pasado supuxo un renacer do interese polos xogos de mesa e os quebracabezas para matar o tempo. Con esa motivación foi que a construtora deste panel comezou a xuntar as 33.600 pezas que conforman esta estampa de vida salvaxe. Esta bocha no polgar é un dos resultados dun ano de traballo. O pasado 24 de marzo, esta veciña de Salvaterra de Miño rematou por fin o reto que se propuxera o 6 de abril de 2020, en pleno confinamento. Para entretelo o tempo en que o hotel en que traballa estivo pechado, Mónica escolleu montar un quebracabezas xigante. Apareceume esta imaxe, encantoume, non era o máis grande do mundo, pero era o máis bonito para min, e empecé a montalo. Hasta o 1 de julio que me incorporei ao traballo, hasta aí xa había montado a metade. A partir de aí xa baixei o ritmo, porque había que traballar, e o 24 do mes pasado, o 24 de marzo, rematei e puxen a última ficha. Pesa 20 kilos e mide case 2 metros de longo, un tamaño difícil de encaixar nunha vivenda, por iso tivo que armalo por bloques. A primeira vez que viu montado o panel completo foi aquí, na aula de natureza do Parque da Canuda, unha extensa zona verde a carón do río Miño onde atrae moitas visitas. Escoito de todo, como, vaya paciencia, eu non sería capaz, pero que locura, como che deu por aí. E eu, pois, a min é o que me funciona. Había xente que necesitaba o deporte, pero a min iso sí que non me chama. Me agobia solo plantearme facer algo de exercicio aí. E realmente isto a min serviume de moito. Mónica está a piques de empezar o seguinte, outro panel sobre a natureza de 24.000 pezas e xa lle ten botado o ollo a un mural coas maravillas do mundo de 42.000 fichas.